Hola, amiguinhos. Hoxe os alumnos de quinto van a leer 5 minutos de paz. Os nenos estaban almorzando e aquilo non era un espectáculo agradable. Mamá grande colleu unha bandeja do aparador e puxo nela unha teteira, unha xeriña con leite, a súa cunca favorita, un prato de torradas con mermelada e un pastel que sobrara do día anterior. Meteu o xornal no peto e saiu pasiño cara á porta. Mamá, onde vas con esa bandeja? Ao baño, porque necesito 5 minutos de paz en vos. ¿Podemos ir? Non, non podemos. Vosotros ir abaixo e vixiar o bebé. Eu non son un bebé. Mamá grande encheu a bañera de agua quentinha. Baleindo medio bote de escuma de baño na agua. Encaixou o gorro e meteuse dentro. Sirviu unha cunca de té e deitouse con os ollos pechados. Era un paraíso. ¿Queres escoitar a miña canción? Agora non. Estive a ensaiar. Escuches ti que me dixen que o fixese. Podo, por favor, son un minuto. Veña, toca. Pero son un minuto. Leste tocou. Queixolán, tres veces e media. Despois entrou Laura e preguntou: Podo marchar unha página do meu libro de lectura? Non, Laura, baixade todos para baixo e vixiade o bebé. Alex tamén senxe tocar, escoiteino. Prefiro a él, non me asusto. Non se xas parva, Laura. Veña, ve, pero son unha página. Laura leu 4 páxinas e media de Carapuxiña Vermella. Despois entrou o pequeno Juan, xa de xoguetes. Para ti, mamá. Grazas, cariño. Podo ver os nenos en tu xornal? Podo comer un pastel? Podo meterme na bandeira contigo? Mamá grande suspirou. Ao final todos se meteron na bañeira. O máis pequeno tiña tanta prisa que ata esqueceu quitar o pixama. Mamá, onde vas agora? A cociña. Por que? Porque necesito 5 minutos de paz e por isto. E foi para baixo onde tivo 3 minutos e 40 e 5 segundos de paz antes de que todos viñese xunto dela. Espero que os haya gustado o conto de 5 minutos de paz. Representado por Samira, Leire, Rosalía, Lucía.